O Museo do Mar de Noia reabre o 5 de decembro tras anos pechado. O Concello considera que este paso devolve utilidade a unha instalación na que se fixo unha importante inversión pública e que agora inicia unha nova etapa. Noia reabrirá oficialmente o Museo do Mar, unha instalación que volverá a abrir as súas portas o próximo 5 de decembro ás 7 da tarde, tras anos pechada e sen uso, malia a importante inversión realizada no edificio. Inauguramos o día 5 o Museo do Mar e a 11, 12 e 13 estará aberto para o público en xeral. Despois, a semana seguinte, abrimos aos colexios e a continuación vamos a facer unha programación de Nadal específica. O Concello asegura que a reapertura é motivo de satisfacción, non só por recuperar un espazo cultural moi visitado no pasado, senón tamén por devolverlle utilidade a un edificio renovado e tempo atrás totalmente infrautilizado. É unha gran satisfacción poder abrir este espacio que antes foi tan visitado e unha vez que se renovou o edificio quedou totalmente pechado sin darlle ningún uso. Entón, ahora estamos moi satisfeitos de poder dar esta oferta cultural e agradecerlle á Asociación Mar de Noia o seu intenso traballo que posibilitou esta labor. Dende o Goberno Municipal lembran que este era un dos compromisos do Pacto de Goberno e subliñan que foi posible grazas á colaboración da Asociación Mar de Noia, que xogará un papel clave na actividade do museo. Isto foi posible grazas á colaboración da Asociación Mar de Noia, co seu presidente á cabeza, e, polo tanto, queremos agradecer a súa colaboración e a súa disposición. O Executivo local admite que ao comezo do mandato atoparon un museo prácticamente abandonado, con equipos multimedia sen funcionar e sen actividade ningunha, pese a tratarse dunha instalación recente. Era unha vergonza que unha inversión de semejante calibre estuvera tan infrautilizada e que era algo que había que pôr en funcionamento. Nos encontramos un Museo do Mar prácticamente abandonado, si ben as instalacións son novas, porque a edificación é moi nova, o funcionamento e a apertura era nulo, e non funcionaban os equipos, hai un montón de equipos multimedia que costan moitísimos cartos que estaban sin funcionar. A empresa que levaba o mantenimento e instalación dos equipos se había trasladado en varias ocasións a Noia e optou por desestimar a posta en funcionamento por non ser capaces de chegar a acordos co goberno que estaba. Agora o obxectivo é iniciar unha nova etapa. Durante o Nadal haberá un horario especial e a partir de xaneiro o museo abrirá 2 días por semana, incorporando visitas guiadas e actividades culturais para todos os públicos. É un primeiro funcionamento, as situacións hai que ir resolvendo pouco a pouco, creo que é un xesto moi significativo que o museo abra as portas, a partir de aquí iremos incrementando horarios e actividade. A reapertura tamén permitirá acceder a liñas de axuda museística da Deputación, que exixen manter unha actividade regular ao longo do ano. A gran noticia é que, despois de levar pechado prácticamente todo o tempo e non abrir prácticamente nunca desde que se fixo a inversión, o Museo do Mar comeza a súa actividade de novo. O Museo do Mar de Noia regresa así á vida cultural do municipio, disposto a converterse nun referente divulgativo sobre a tradición mariñeira e o patrimonio local. As portas abriranse o 5 de decembro.